Esta é unha manifestación convocada pola Xunta de Persoal e por SOS Sanidade Pública na que queríamos poñer de manifesto unha vez máis as deficiencias que ten a área sanitaria de Vigo, pero esta vez queríamos facer un énfase especial na posibilidade de recuperar a sanidade pública. É posible rescatar a sanidade pública se a cidadanía decide que sexa posible. Para iso necesitamos ese apoio da cidadanía, para iso necesitamos esa forza que é a que recollemos hoxe aquí en esta manifestación. Eu creo que a Consellería de Sanidade ten que escoitar este clamor. A cidadanía de Vigo non está contenta co Hospital Álvaro Cunqueiro, non está contenta ca situación na que está a nosa área sanitaria. Por moito que digan que a xente vai ao Hospital Álvaro Cunqueiro e queda satisfeita, eu pregúntome onde está o laboratorio do Hospital Álvaro Cunqueiro, onde está a esterilización no Álvaro Cunqueiro, onde están as 1.400 camas prometidas, onde está a unidade de queimados, onde está a cirurxía maxilofacial, onde está ese plan estratégico para atención primaria que nos permitirá ter capacidade resolutiva e solucionar problemas antes de que cheguen ao hospital. Todo eso é o que votamos de menos, todo eso é o que lle queremos decir a cidadanía que ter que reclamar. E ademais, por que é posible que haxa unha sanidade pública que teña todos esos medios e todos esos recursos ao servicio da cidadanía? Porque goberne quen goberne, a sanidade non se vende. Rescatemos a sanidade pública da área de Vigo.